Para min é unha honra, hoxe como Concelleira de Deportes, estar aquí abrindo este acto de inauguración, porque Salceda ten por fin o seu campo de céspede artificial, porque os nosos nenos e as nosas nenas abandonan por fin a terra, o barro, os buratos, por fin teñen unhas instalacións dignas onde poder xogar ao fútbol. Porque en Salceda non queríamos ser menos que ninguén e porque queremos que os nosos fillos e que as nosas fillas teñan as mesmas vantaxes que os demais e hoxe por fin chegou ese momento. Máis de 300 xogadores van a utilizar estas instalacións e van a facer os equipos das escolas deportivas municipais, van a facer o Caselas e, por suposto, van a facer os equipos de fútbol de Parderrubias. Estamos a falar dun campo feito co esforzo de dúas administracións. Falamos de máis de 285.000 euros aportados polo Concello de Salceda de Caselas e máis de 400.000 euros aportados pola Deputación Provincial de Pontevedra. Un total de case 700.000 euros que hoxe ven o seu froito e que hoxe vos presentamos. Non debemos esquecer que estamos a falar pola maior inversión feita nunca polo Concello de Salceda de Caselas en materia de deportes. E toca, por suposto, ser agradecidos. E, en primeiro lugar, permitídeme agradecerlle aos veciños e veciñas de Parderrubias, que a través da súa comunidade de montes cederon os 9.000 metros cadrados precisos para esta obra. Salceda é un pobo solidario e os veciños e as veciñas de Parderrubias acabaron de demostralo. Moitas grazas tamén a Fortunato Álvarez, concelleiro de Vías e Obras, que xunto con Marcos, o noso alcalde, se deixaron a pel día tras día para que este proxecto saíse adiante. E por último, moitísimas grazas tamén a todos vós, aos pais e nais que loitástedes para que isto fose unha realidade. A vós que sufristedes as incomodidades de ter que desplazar os vosos fillos a outros concellos para xogar, porque en Salceda estábamos sin instalacións. A todos e todas vós, o máis sinceiro agradecemento, porque sen todos vós isto non sería posible. E a todos os que hoxe nos rodeades nesta inauguración, aos rapaces das escolas deportivas municipais, aos xogadores do Caselas Fútbol Club, desexarvos que gocedes desta instalación que é para vos e pedirvos, por suposto, tamén que nos axudedes a mantela sempre nas mellores condicións para que poidades disfrutalas durante moitísimos anos. Por a miña